A manifestación agrícola e gandeira en Madrid, a que se sumou o sector pesqueiro, ten un gran apoio por moitos dos patróns maiores do Barbanza. O patrón maior de Ribeira, José Antonio Pérez, asegura que as asociacións de pesca viron nesta manifestación de agricultura e gandeiría unha oportunidade única para sumarse a expoñer tamén as súas reivindicacións. As reivindicacións, bueno, o que os acordou a través da Federación Nacional foi xuntarnos ao sector pesquero, con Cepesca, con bueno, todas as organizacións pesqueiras acordamos pois unirnos ao sector que da agricultura porque además, máis ganadero porque tiñamos case a mesma reivindicación, non? Tiñamos case os mesmos problemas. Entón, bueno, pois a decisión foi apoiar a manifestación e estar ali por menos os representantes que era, sabemos que era unha época como unha cousa moi rápida e sabíamos que era unha cousa que era moi difícil, por menos os representantes de todos os sectores de España pois estarmos ali, non? reivindicacións que pasan sobre todo por un maior respeto ao sector, unha mellora de condicións e un trato igualitario respecto dos produtos importados. O que estábamos pedindo é que, bueno, que se lixera, que se respetara un pouco máis ao sector pola nosa parte, ao pesquero, non, que, que non se pois pues, estaban se tomando medidas, estaban se aprobando normativas a leyes sin conocer o sector, estaban se aprobando normativas máis medioambientalistas que socioeconómicas que era o que respaldaban o sector productivo como, a, como, a, como aos outro pesquero, non? É? e aos ganaderos. E pois pues, outras cousas, e, como a que as mismas cartas da baraja para os produtos que veñen, que veñen importados de fora, pois pues, que tuveran as mismas as mesmas condicións para para producilos, tanto na agricultura como na pesca, é que isto cumprir a normativa da Comunidade Europea, como cumprin os europeos, non? Non que eles poderán pasar cousas, traballálos con outros con outros produtos, e de outras maneiras, con menos burocracias e menos tarifes, e os españoles por non poder competir con os, con os europeos. Non? O tema da importación de peixe está sendo cada vez máis preocupante para os traballadores do mar, debido a que cada vez a cifra é maior. Estamos nun 60% e agora este ano estamos nun 70% a, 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 medida que se está comprando todo o produto, todo o peixe, todo, a, toda a mercancía ben, ben, de fora. Non? Sabemos que España é un país pois, que é moi consumidor de, de peixe, ainda que si veixou moitísimo, veixou un, un porcentaje moi elevado, do casi un 14% ou un 15% do, do peixe que se comen en, en España, pero E ainda seguimos traindo moitísimo peixe de fora. Non? Mas teñen claro que un dos motivos principais de que entre tanto producto de fora é que aquí os cupos non son suficientes para abastecer a poboación, unha medida que non sería tan prexudicial se o peixe exportado cumprira coas mesmas condicións que o nacional. Entra moito peixe de fora porque o peixe que temos aquí non nos chega para, para, para nós, para, para, para suministrar todo o canto se consumimos en España, non? En España consumimos moitísimo peixe, e todo o canto nos producimos, todas as cuotas de pesca que nos temos son insuficientes, pois pues, eh, no, esa boca nosa ter que traer peixe de fora para alimentar a población.